Hoxe o BNG presentaba en rolda de prensa a súa proposta para solucionar o espolio enerxético que nos vemos sometidos os galegos. Hai que ter en conta que pagamos un 31% máis que hai 8 anos, aínda que somos a principal produtora de enerxía do país. Pagaremos o 34% do total do suplemento, mentres Madrid, deficitaria neste sentido, pagará tan só o 2,1%, aínda que nos duplican en poboación e que temos uns dos salarios e pensións máis baixos do Estado. Galiza e Ourense, de forma particular, foron escollidos como produtores de enerxía eléctrica por decisións alleas ao noso país, das que nós non participamos, moitas delas tomadas no franquismo. Pensade que, por exemplo, só en Ourense temos máis do 50% dos encoros de grande hidráulica a cambio de nada, a cambio de que a calquera aldea que foi anegada, a calquera veciño ou veciña que teña na súa proximidade tanto encoros como eólicos como algún outro tipo de forma de produción de enerxía eléctrica, non recibe ningún só beneficio a cambio. O goberno español pretende poñer en marcha unha orde ministerial que inclúe un suplemento territorial da tarifa eléctrica, que lle corresponde pagar a cada comunidade, e Galicia será quen teña a factura da luz máis cara de toda España. De miles e miles de persoas, de miles e miles de ourensáns e ourensás que teñen verdadeiras dificultades para chegar a fin de mes. E aínda así, polo que acaba de explicar Noa Presas, no canto de ter unha tarifa eléctrica máis barata, temos que pagar a luz máis cara de todo o Estado. O BNG defende que os recursos enerxéticos de Galicia deben estar baixo control público galego para exercer a nosa soberanía. Propoñen, polo tanto, unha tarifa eléctrica propia para a nosa comunidade autónoma, a eliminación dos suplementos territoriais da factura, a baixada do IVE do actual 21% ao 4%, xa que se trata dun servizo necesario, garantir a suministración eléctrica de toda a poboación e crear unha empresa pública galega que integre todos os encoros que remataron o período de concesión. Pola nosa banda, pois continuaremos ao longo.